Aí estamos. Moi Que tal, boas. Borxa? Como estás? Que tal? Escoitasme ben, vesme ben, todo perfecto, non? Vale, estou vendo aquí porque que está conectándose a xente pouquiño a pouco. Bueno, é a tua primeira vez en Twitch. Neste sistema sí, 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 sí. É unha ferramenta moi nova, pero que está pegando moi forte nos últimos tempos e que, bueno, outro xeito máis de comunicación nesta vértixe que hai de redes sociais, non? Total, total. Curiosa, máis diferentes países, verdad? Están de moda diferentes canles. Bueno, Sí, sí, é de un todos xeito. xeitos, Dime. Borja, isto de facer unha conversa un xoves vai ser complicado, verdad? Bueno, nós intentamos aí ir probando días e claro, a fin de semanas é imposible porque a xente está fora. Pero entón vamos probando aí según que días, pero bueno, eu creo que de feito xa temos aí bastante xente conectada, que din por aquí que tes moitísima luminosidade na túa pantalla. Coño. No, que se che ve Bueno, moi ben. están aquí nunha especie de boot que fixen durante o confinamento, porque foi aquí onde pasei pois o confinamento en casa, puxen na parte do meu piso que mira hacia o norte, que ten luz natural, entón estive Mm, aquí pechado coas partituras e tal, entón puxen aquí unha especie de eso, de booth con luz para poder comunicarnos tamén pola noite, non? Para poder sí, traballar todo o día. que ben, que ben. E entón, que te parece? Mal día o xoves ou? No, curioso, curioso. Iso ia che preguntar. Cal é o mellor día para facer así unha conversa destas? Cando tedes máis... Pois pois mira, entre o luns e o xoves máximo. Logo xa o que venres e sábado, nada. Logo eu creo que sí, luns, mércores, xoves, incluso igual o domingo a noite tamén podría ser bo día. Porque ademais agora, despois de todo o que levamos vivido tanto tempo, a xente de xoves a todo domingo quere disfrutalo fora e desconectar disto. Pero bueno, nós fomos probando aí e eu creo que un día bo. Curioso. Tedes que Sí, probar algún día así, fin de semana matiné, como na música. Hai que probar pois, novas fórmulas. pois sí, pois sí, pois sí, pois estaría moi ben, estaría moi ben. Eh, Nada, bueno, eu antes de nada quería darche as grazas por estar hoxe aquí connosco e tamén darlle as grazas a Rafa Quintía, que é unha das persoas que me facilitou poder falar contigo para facer este directo e que é unha persoa que, bueno, que colaborou connosco aquí varias veces xa en varios directos falando sobre mitoloxía, ritos, tradicións bueno, agradecerlle tamén pois que nos facilitara a posibilidade de contar contigo aquí hoxe. Totalmente. A verdade é que Rafa Quintía é maravilloso. Antropólogo. Tiven conversas... Ademais, estudamos xuntos na mesma escola, no Martín Codax, en Ostras, Vigo. Reconectamos, nada, hai uns meses no Culturgal bueno, contoume unhas cousas maravillosas, non? Dende o punto de vista antropolóxico da antropólogo. gaita, Sí, dixome cousas maravillosas. O gaiteiro é un dos heredeiros do chamán, né? Chamán, despois druida, e despois dai moitas ramificacións, non? Dende o sí, sí, sí. menciñeiro, o cura, o gaiteiro, pero claro, antes todo iso era o mesmo personaxe, non? Sí, sí, Quintia sí. é maravilloso. É unha fonte de inspiración Sí, ahora mesmo estes sabios como el, non? Dende a sí. antropoloxía, fantástico. Súper, súper interesante. Bueno, todo o que aporta, nos ten falado aquí sobre San Xoán, defuntos, Entroido, sobre os maios, bueno, sobre moitísimas cousas e é unha fonte de sabiduría tremendo, tremendo. É que Em, é sí, increíble, sí. Borxa, porque canto máis imos coñecendo, non? A través dos antropólogos como Rafa ou dos arqueólogos, estou convencido de que todo isto que chamamos a música celta, non? Que parecía un soño, que parecía algo romántico, non? Do século XIX, estas cousas, pois que ten un fundamento impresionante. Chámalle atlántico, chámalle como queras, Mm. pero que efectivamente existe unha longue durée, como chaman os arqueólogos, non? Dende hai moitos, moitos séculos, bueno, do mesmo xeito que temos ferramentas dende a idade do
ferro que están nas nosas garaxes, verdad? Cando estás aí na horta, tal. Son cosas Sí, que veñen da ida do ferro. Bueno, pues, o mesmo na música, na lingua, seguramente hai tamén reminiscencias moi antigas. É fascinante. sí. Todo isto, ademais, estamos aí a tempo real avanzando, verdad? Pois sí, sí. Ademais, a min el, fíxate, deume un grado de madurez hai anos, porque eu, cando iba coñecendo todo sobre ritos, tradicións, mitoloxía, eu dicía, jova, que riqueza temos, e a vez que único me sentía, non? Pero el demostroume que as conexións que ten a nosa mitoloxía, as nosas tradicións, o entroido, todo, con outras culturas do mundo. E abriu os ollos no sentido de que riqueza, que conexións hai entre povos aparentemente moi afastados e como está todo moi conectado, todos os ritos que temos, como están todos conectados en distintos povos, non? Absolutamente. É fascinante, e ademais polo que imos aprendendo, ¿no? Deles que saben, os arqueólogos, os antropólogos, que efectivamente, canto máis atrás vas viaxando, hai eso, sustancias, sistemas comuns, bueno, incluso nas cantigas medievais, non? Hai xente Sí, que atopou sistemas que pues que atopas pues no outro lado do mundo, casi en China, o sea, existen eso, herdanzas super antigas e na música é o mesmo. Ademais, sí, sí. o increíble é que pouco a pouco incluso as tecnoloxías van axudando moito, non? A ir definindo o que son na música é fascinante, o sea, Sí. hai 10, 15 anos descoñecíamos moitísimas cousas que hoxe incluso coa inteligencia artificial, bueno, con programas que hoxe hai para detectar iso, igual que na lingua, ¿no? A lingua sempre ia un pouco por enriba, pero bueno, eu creo que na música estáse tamén avanzando moitísimo. Fascinante, o sea, temos agora uns anos por diante, que ademais o fenómeno de Galicia é increíble, ¿no? Porque é un deses lugares do mundo onde a tradición está viva. Claro, isto non é un revival, claro, non? Aquí está viva a claro. lingua, está viva a música, as tradicións. Claro, de feito, mira, xusto deso que comentas, o outro día lía eu bastantes comentarios e xente doutras comunidades autónomas, doutros territorios, que a raíz tamén de, bueno, de toda a música que temos, incluída a túa, e de ver toda esta exposición das tanxugueiras, dicía, joda, que pasada que en Galicia hai unha cultura, unha tradición que está viva, que non a estamos falando de algo que hubo no pasado, sino que está viva e que está triunfando e chegando lonxe, non? O sea, e a moitos segmentos e idade da poboación. A verdade é que sí, é impresionante que teñamos esa sorte, ¿no? O sea, o resto de Europa prácticamente, todas estas cousas son casi un revival, ¿no? O sea, hai moi poucos lugares, como a Península Ibérica en concreto, ¿no? Onde teñamos esas tradicións tan fortes, e Galicia seguramente dentro da Península Ibérica, o sea, polo que comentan os musicólogos, noutras moitas ramas, todo ese cadro noroeste é moi antigo. Aquí temos verdadeiras xollas. E, bueno, ahora mencionaches as tanxugueiras, pues, creo que é fantástico, ¿no? Que toda esa liña, ¿no? das pandereteiras, que foron, bueno, as nosas DJs da prehistoria, ¿no? As pandereteiras, as mulleres que durante horas e horas cantaban para bailar. Que todo eso estea vivo, elas agora misturando co pop e con outros xéneros, é fantástico. Eu só pido un desexo que todo isto non sexa unha moda como aconteceu nos anos 90, ¿no? No que a gaita e a música celta estivo de moda, que non sexa unha moda pasaxeira. O gallá, sexamos capaces de crear circuitos para que os máis novos podan continuar por aí, e, bueno, non caer no aquí te pillo, aquí te mato, bueno, xa nos entendemos, que isto non sexa unha cousa dun ano e que se queime todo eso, sino que realmente consigamos pois que sexa unha nova situación normalizada, ademais, non? O sea, parece que Galicia, todo o resto de España, non? Como que había ese complexo, non? Hacia todo que fose tradición, cousas antigas. Eu só vivino moito dende neno, non? Claro. Eu nací nos anos 70 e nos 80 era movida, era moi importante ser modernos, non? Había que escapar. Naqueles intres, España quería ser moderna, o rock era a fórmula máxica, non? E claro, pois os gaiteiros estábamos absolutamente
fora de xogo, non? Éramos os raritos, non? Da época. Eu estou super contento. Ademais, tan xugueiras, creo que mereceno porque son unhas rapazas super traballadoras, son moi boas, moi intelixentes, creo que van ter unha longa carreira, eso. O gallá, todo isto, sexa un novo sistema que continúe. Sobre eso que comentabas, xusto apuntábamos nós tamén outro día en Orgullo Galego, que este impulso todo sirva para que non quede só nisto, non? Senón que tanto as tanxugueiras como a outros grupos galegos de diferentes estilos se lles apoie, se lle vai aos seus concertos, se lle consuma a súa música, entran nos circuitos e festivais, tamén nos concertos que organizan as vilas, as cidades, nas festas patronais, estean todos os grupos aí integrados e se podan exportar a nivel internacional. Eu creo que eso sería a maior aprendizaxe que poderíamos ter de todo este fenómeno, sen dúbida, e que non quede nun ano que se fale moito e logo isto desaparece, non? Eu creo que eso sería a mellor homenaxe que se vos pode facer a xente que levades moito tempo e a todos os grupos que hai aí traballando por detrás, que non se lles coñece tanto, non? Eu creo, Borja, que é super importante que fagamos o esforzo de pagar unha entrada. É moi importante. O sea, isto da música gratuita, con diñeiro público, regalando música, pois foi bastante destructivo. O sea, tamén temos que facer o esforzo de ter entradas pois máis baratas para xente máis nova, para que todo o mundo teña acceso á cultura. Pero é importante que cultura galega non se sei igual a subvención, por exemplo. A subvención, de calquera maneira, bueno, galego en xebre, barato, deso xa se ocupa a Xunta, non? Creo que a min gostame moito... Hai que sacalo das institucións, non? A min gostame moito o caso de Bretaña, por exemplo. Bretaña, a Galicia francesa, teñen moito produit culturel, non? O sea, moita publicación, moita música, moitos concertos, e os bretóns, realmente, para apoiar esa idea de Bretaña, ese desexo, pois como foi un pouco en Galicia nos anos 70, non? Eu lembro de pequeniño, os 70, incluso os primeiros 80, existía un desexo, non? De unha implicación porque non morrer esa tradición, por facer cousas novas coa tradición e tal, pero enseguida chegou esa cousa da subvención como sistema único. É certo que barreu un pouco incluso en Bretaña teñen moito a figura dos benevols, non? O benevol é os voluntarios. Festivais como o Festival de Lorient, que atraen moitos miles de espectadores, teñen milleiros de voluntarios. Moita xente xoven aí apoiando. Pois sí, totalmente de acordo. Eu quería preguntarche, que xusto antes tocaches algo por aí, que é como era a vida dun gaiteiro nos anos 80, unha persoa como a ti que naciches en Vigo, precisamente, non? Que foi os anos 80 a época da movida viguesa, e como era a situación para un gaiteiro nesa época, tendo en conta que logo nos 90 houve un boom, non? E ata ese momento, como foi esa situación? Eu nací nos 70. Nos 70 existía no ambiente un desexo, unha implicación. Despois nos 80 foi barriuse un pouco con todo iso e foi o momento da movida. Eu nacín en Vigo. En Vigo, por exemplo, vi as cousas como Vigo se escribe con V de Madrid. Fixádevos o ambiente. Claro, ti ias pola rúa cunha gaita, eras o hazme reír, non? Era moi complicado. Eu lembro a Ricardo Portela chorando en bambalinas despois de recibir os aplausos do público cando xa el morrera un par de anos despois, chorando de emoción, de sentir que a xente realmente valoraba o seu traballo. El conseguiu que aquel sistema pechado na gaita non morrese, que a tradición continuase.
chorando por tantos gaiteiros que pois pasámoslo mal. Eu tamén chorei moitas veces na clase cando de pronto levabas un disco de Milladoiro os teus compañeros dicían Bruce Springsteen. Aquilo non molaba, aquilo estaba fora daquela modernidade que o país precisaba naquele momento, a movida, ¿no? Entón, nos éramos eso, un pouco os raritos, éramos un pouco como aqueles alumnos de El nombre de la rosa, ¿verdad? De Humberto Eco. Ali pechados na capela ali cos libros, cos manuscritos. Bueno, pois para min e para moitos outros compañeiros, gaiteiros, xente tamén que estivo pois con Antón Corral no Obradoiro Escola de Instrumentos Galegos na Universidade Popular en Vigo, ou compañeros do conservatorio naquela época. Vivimos os 80 confinados, pechados, preparándonos, esperando que algún día saíse o sol. E o sol saiu nos anos 90. Pero os 80 foron realmente difíciles. Agora, eu penso que ao final foi mellor, porque para a formación do gaiteiro é imprescindible eses anos de estudo, non? Os gaiteiros adín en Escocia fan falla 7 anos para educar a un gaiteiro e 7 xeracións para entender a música da gaita. Entón, esa concentración sempre dice, non? Que detrás dun virtuoso hai un esclavo. É certo. Tantos e tantos virtuosos da guitarra eléctrica, de calquera instrumento, do violín, do piano. Son moitos anos de sacrificio, de estar pechados. Entón, a ese nivel, os anos 80 pues, foron moi positivos para nós porque estábamos concentrados preparándonos para que algún día se producise un cambio. E chegou ese boom nos 90, fostes abrindo camiño e triunfando a nivel internacional tamén, e ata que agora nos últimos anos, curioso que comentan aquí como se reformulan as modernidades, agora volveu a haber outro boom da música tradicional. Non crees ti que acabamos nos últimos anos volve a haber outro boom? Sen dúbida. Nos últimos anos, un veño detectando nos últimos 5 anos aproximadamente, a cousa estaba preparándose aí en cocción finalmente estoupou, deben de estoupar co fenómeno das nosas amigas, as tanxugueiras, na preselección de Eurovisión. O sea, eso foi a olla a presión, ¿no? É certo que isto viñase cocendo, xa había sinais, ¿no? Zetangana, Rosalía, Amaya, ven de facer unha jota navarra e pouco, producida por Aliz, o produtor de Tangana, Vetusta Morla din que pensábamos que o noso folclore eran os Beatles e agora sabemos que hai moito máis que eso. Rodrigo Cuevas ali en Asturias. Efectivamente, hai todo un fenómeno novo, ¿no? Os máis novos xa non teñen ese complexo que existía nos anos 80 e que nos anos 80 parte do problema era eso, unha fuxida do pasado, da tradición, como que todo que fose tradición soaba un pouco ao nodo, ¿no? A época de Franco, a sección femenina, estas cousas. Tampouco sería xusto, ¿no? Porque a música tradicional non era de ningún réxima. Na época de Lorca, pois tamén había música tradicional, ¿no? Nas repúblicas estaban aí esas misións culturais con música tradicional, a barraca, todas esas... Eso sempre estivo aí. É certo que nos 80 hubo esa especie de fuxida hacia o exterior, hacia o rock. Bueno, chegaron aos 90 e a cousa foi moi a modiño, porque os primeiros 90 tampouco era doado. De pronto aparece por aí a New Age, estaba ese efecto que se chamaba o efecto apocalíptico do final de milenio, non? Dimos medievalistas que cando hubo no ano 1000 un efecto apocalíptico, pois eso, a época do Pórtico da Gloria, non? Uns anos antes, aí un par de séculos, non? Pero esa necesidade ante ese medo, esa apocalipsis, pois conectar coa natureza, conectar con cuestións fundamentais, non? Esas músicas trascendentais, pois a tradición ten algo de trascendental, non? Isto efectivamente son valores sólidos que están aí durante séculos, a tradición é a verdade de todo, non?
eu penso que nos anos 90, pois eso, a xente conectouse, foi a New Age, foi as novas músicas e finalmente a música celta. A música celta púxose de moda en todo o mundo, e especialmente os capitáns foron os meus mestres de Chieftains. Foi unha sorte enorme porque eu coñecín aos Chieftains con 13 anos, presentoumos no Auditorio de Castrelos Antón Seoane de Milladoiro con 13 anos. Despois, con 16 anos, toquei para Paddy Moloney en Bretaña, nun encontro de músicos en Bretaña. Despois, xa con 18 anos, o que hoxe é o meu manager, Fernando Conde, que tiña pois, un programa de radio en Vigo, en Radio ECA, pois entrevistou a Paddy. Aquel día, pois, Paddy invitoume a tocar con eles no Festival Intercéltico do Morrazo, en Moaña. Entón, o tocar con Chieftains en directo, ali conectamos, e uns meses despois me chamaron para ir con eles a gravar a Illa do Tesouro, con Charlton Heston, a película, a gaita galega cos irlandeses. Non había, aí sí que non había fronteiras. Aquela xente falaban en inglés, pero a música era a nosa linguaxe universal. A gaita era unha conexión importantísima. E a partir de aí, pois, eles apadrináronme. Fixen, pois, esa viaxe iniciática con eles por Estados Unidos, coñecer as estrelas do rock, das músicas pop, as músicas urbanas de América daquela época, e aqueles roqueiros americanos non eran como roqueiros españois, non? Eran roqueiros que tiñan unha gran curiosidade pola música tradicional, veneraban a música celta, decían, this is the base of rock and roll, man, this is the roots of everything, we are... Entón, claro, chegabas aquí, era completamente diferente, non? Os roqueiros de aquí escapaban un pouco diso, ou sí, utilizaban o mellor a gaita, pero non sabías moi ben se era en plan coña ou se era en serio, non? Sí. Entón, finalmente, claro, aquela aventura en Estados Unidos con Chieftains, pois hubo unha persoa moi importante que foi Manuel Rivas, a quen conteille todo isto. Rivas, pois, el escribía en El País. E foi, eso, a canle El País, porque, bueno, Rivas escribiu un artigo sobre todas esas aventuras americanas e aí, pum, de pronto foi increíble, porque fichei cunha compañía discográfica, que foi a miña compañía pues, de toda a vida, BMG, que despois foi Sony, e despois, a partir de aí, foi a caza e captura de gaiteiros. O sea, cada multinacional buscaba un gaiteiro como fose o gaiteira durante uns anos. Foi increíble. Por eso digo que o gallá, este fenómeno tan xugueiras, non quede só nunha moda dun momento. O gallá todo isto continúe para sempre. Sí. Citaches varias cousas aí que te quería preguntar eu. Unha delas é que, claro, curiosidades a vida, bueno, casualidades a vida, a semana pasada tivemos aquí a Manuel Rivas, con quen estivemos conversando, e vouche tamén facer a mesma pregunta que lle fixen a él, que colaborastes en Irmandade das Estrelas, non? Contanos un pouquiño brevemente como foi esa colaboración con él. Pois fíxate, Rivas foi esencial. Foi esencial porque él tiña un talento, ten un talento increíble, unha capacidade, ademais, para conectar esa parte celta, pois que existía en toda esta música. El viviu en Irlanda, el coñecía ben todo este imaginario común do Atlántico. Ademais, conectar esa parte celta, esa parte galega, conectala coa parte incluso pois máis rock. Rivas, el canta, el fai música, el leva o rock and roll dentro tamén. Entón, todo aquilo que eu vivira en Estados Unidos, ¿no? Cando pois, os roqueiros americanos pois, tocábamos de pronto con The Who, con Alice Cooper, con Sinead O'Connor, esa gaita co rock, el comprendeu perfectamente aquel encontro, ¿no? Creo que explicou uno de maravilla en El País. Ademais, eu creo que Rivas, escribindo en castelán, era capaz de transmitir esencias profundas, non, do galego. Eu sempre recoñecín en Rivas esa capacidade, non? Anda que escribise en castelán, aquelo resumaba galeguidade maravilloso. Ademais, en clave pois internacional.
¿no? O sea, él creo que sí era capaz, como Rosalía de Castro, ¿no? De levar algo local, noso, para o mundo. Totalmente de acordo. Xusto comentaba el outro día que el entendía que se podía ter a capacidade de transmitir o que ti transmites no teu idioma original, transmitiro noutros idiomas, non? Pero transmitir o mismo sentimento, non? E tamén sobre o que comentabas antes, eu supoño que para ti tanto os Chieftains como Ricardo Portela foron unha escola de aprendizaxe, non? Para todo o que ti fuches despois. Sen dúbida. Fíxate, Ricardo Portela a mí impactoume. Coñecino con 13 anos, tocábamos con Ricardo Portela, co meu mestre Antón Corral tamén. Eran anos nos que tiñamos unha misión. A misión era salvar a gaita. O sea, tocabas nas escolas, nas asociacións de veciños, a xente viña, Carliños, non o deixes. O sea, a xente sentía que existía unha misión. Éramos casi como samurais. Fóramos educados. Ricardo Portela dicíache, non? Tes unha responsabilidade. Non podes facer calquera cousa con isto que tes nas mans. Unha tradición que ten 1000 anos. Atención, unha tradición de 1000 anos en Galicia. O sea, non fai falla ir ao Tíbet para vivir unha experiencia exótica en unha viaxe no tempo. En Galicia temos un instrumento como a gaita que leva 1000 anos, unha tradición ininterrumpida. E claro, Ricardo Portela era perfectamente consciente de esa importancia desa transmisión, ¿no? de esa cadea. Entón, claro, sempre era todo super solemne, non? Con Portela, el coñecía cada picado, cada ornamento que facía na gaita. Fíxate, veño de facer durante o confinamento esas transcripcións, non? Sobre Ricardo Portela que sacamos co Consello da Cultura Galega. Fíxate unha soa peza como esta, como Aires de Pontevedra, que ten, bueno, centos e centos e centos de notas, o sea, 30 pezas de Ricardo Portela, o mellor son 30.000 notas. 30.000 notas memorizadas, cada adorno. Ademais, el sabía perfectamente de onde viña. Este viña do gaitero de Soutelo, este escoitello a Xan de Campañó, este picado doble viña daqui ou aprendino en Venezuela de Castor Cachafeiro. Entón, claro, era éramos os samurais da gaita. Antón Corral tamén tiña ese papel importantísimo. Antón, el chegara a Vigo, pois dende Lugo e Ortigueira. Antón foi un pouco como un apóstolo da Galicia profunda que chegou a unha cidade como Vigo, a cidade da movida, non? Entón, eso fixo, imagínate, non? O mellor da tradición e o mellor da cidade, xuntos. Ese Vigo era algo maravilloso, non? E aí foi onde coñecín aos Chieftains, no Parque de Castrelos. E claro, os Chieftains era a misión da Great Traditional Music, como eles dicían, non? A música tradicional era unha arte que había que levar a excelencia. Era unha profesión. Os Chieftains eran profesionais. Eles viaxaban xa polo mundo, eran estrelas da música, xa estaban a gravar naquela época pois, con Rolling Stones ou codeándose coa xente do cine. E claro, os Chieftains, o feito de ir con eles de xira, vivir todo aquilo en América, de pronto enfrentarte ao público americano, facer que aquel público, que a gaita, pois conectar con eles, non? Eu lembro de pequeniño, eu movía o pé. E no conservatorio dicíanche, no, o pé non se pode mover. Ti tes que tocar como un alemán, coa cabeza, pero non expresar no teu corpo nin o ritmo, hai que estar se mover o pé. Non podes levar o ritmo. E claro, en América, de novo, o meu pé voltou a danzar, saiu esa parte rock, se queres, que leva gaita, claro, os periodistas americanos, the Jimi Hendrix of the pipes, ¿no? Este instrumento é como a guitarra eléctrica do Middle Age, ¿no? Da Idade Media, e ali está vivo e tal. Foi moi interesante, porque ademais Galicia pois non existía en Estados Unidos, era algo marciano, imagínate, ¿no? Sí. From a country called Galicia in Spain, a bagpiper, como? Pero non é un bullfighter, non é un torero que chega ali, no, Celtic, como Irlanda. Non entendía nada. Entón, claro, isto, pois,
tiven que aprender, non? A conectar co público americano, bueno, o dos Chieftains, imagínate que experiencia, Paddy cambiounos a vida a moitos músicos. Seguramente sería imposible ser profesional para min sen esa aventura dos Chieftains. Totalmente, sí, son unha xente que nos marcou moitísimo a nivel musical tamén, xa non me imagino a ti. E algo que che quería preguntar, que ti que posiblemente sexas o músico galego máis internacional, claro, como perciben eles, todos estes grandes artistas nestes outros espazos, a nosa música tradicional? Coñécena, teñena en conta, saben dela? Porque non sabemos aquí da música, pois bueno, do folk irlandés, escocés, en menor medida, pero tamén do bretón, non? Pero todos estes grandes artistas neses circuitos coñecen a música tradicional galega, como a teñen en mente? Saben dela? Eu lembro conversacións pois con Bob Dylan, con Ray Cooder, con Sinead, ¿no? Con esta xente, ¿no? Ou, bueno, pues, ou Ryuichi Sakamoto, xentes de diversos xéneros. En xeral, os máis informados sabían, ¿no? que o norte pues, non era como o sur. Evidentemente, o sur de España está moi ben vertebrado polo flamenco. E o flamenco foi un xénero de éxito pues, dende o século XIX, porque lle gustaba aos turistas. Pero é certo que Galicia, cando eu os comenzaba hai 25 anos, o único que chegaba de Galicia era a través desta canle da música celta. A música celta creo que foi a máis o xénero máis xeneroso hacia Galicia. A través dos festivais de Lorient, Glasgow, nos festivales americanos. Galicia, incluso, lembro nunha ocasión un asesor de Bush, un asesor de Bush, de Bush fillo, contándome a lenda de Breogán, ademais como un americano, non? Plim, plan, plum, en 3 palabras, eu alucinando, pero vostede como coñece? Non, here in the United States moita xente coñece que os Celts viñeron de Galicia, a lenda de Breogán, Irlanda, despois Escocia, toda esta viaxe a través do Levar Galda, o libro das conquistas de Irlanda, o sea, isto coñecíase. Ou por exemplo, pues, recentemente, cando Joe Biden, que é fan declarado dos Chieftains, que dicía Joe Biden que o seu soño era ir de xira polo mundo cos Chieftains, ou sea, o que fixen eu. Eso dicía Biden que era o seu soño, ir con eles de xira cantando Shenandoah, que era unha canción que eles cantaban normalmente con Van Morrison. Toda esa xente sí que sabe de Galicia e desa Galicia celta, e desa conexión con Irlanda, con Escocia, sí. Pero é certo que avanzouse moitísimo nestes últimos 25 anos, porque eu creo que moitos artistas estiveron aí traballando, moitos, e de diferentes xéneros, ademais, non? Por exemplo, Mercedes Peón, ela sempre quixo, pois, seguramente máis ese xénero a world music, non? Hai artistas que tiraron máis por aí, ou diferentes. Pero, bueno, eu estou convencido de que ata agora a Celtic Music foi o mellor camiño para nós. Pois sí. E, bueno, un tema, aproveitando que hoxe temos xente conectada de moitos sitios, houve xente que saudou aí de Alicante, Barcelona, Londres, Buenos Aires, o sea, temos xente conectada de moitos sitios. Caramba. Sí, a verdad que super ben. Algo que te quería preguntar eu é sobre a cuestión de migración. Que sentiches ti que supuxo para ti tocar en países con moita migración galega? Por exemplo, non sei, que supuxo para ti tocar en Buenos Aires no seu momento, cando había máis emigración ali, moita xente estaba viva, non? Ten que ser algo máxico, non? E por outra parte, ligando coa actualidade, que segue a haber moita emigración, sigue sentindo eso, pois, por exemplo, se vas a un concerto na actualidade a Londres, onde tamén hai moita emigración galega e de idade moi nova. Entón, sí. É un poquinho eses paralelismos. Buenos Aires, Londres. É curioso, porque cada país a migración galega é un pouco diferente, non?
lembro a primeira chegada a Buenos Aires, xusto despois da presentación de Irmandade das Estrelas. Tocamos por primeira vez hai xusto 25 anos. Unha emoción no ambiente. O sea, foi comezar a tocar o Negra Sombra, escoitabas a xente chorar. O sea, unha emoción tan grande, pero o máis increíble é que hai 2 anos que conseguimos encher o Colón de Buenos Aires. O Colón é un teatro moi importante para os argentinos, porque é o teatro máis grande, en formato a italiana, ¿no? É unha ópera gigantesca, un soño americano europeo, ¿no? Un símbolo en Argentina. E que todo aquilo estivese cheo de gaiteiros con orquesta sinfónica, que a gaita e tal. O sea, Buenos Aires sigue tendo esa emoción, ese romanticismo, fíxate, cando fun a Buenos Aires, hubo xente que, como o meu amigo o Muxo, un gran activista galego ali, que levoume a ver a cama onde morreu Castelao. Teñan ali a camiña onde pois Castelao morrera nos anos 50. Teñan ali pois as súas máscaras de os vellos non deben de enamorarse. Sentías unha emoción tan grande. E ademais, curiosamente, galegos que falan en castelán. A mí iso impresionoume moito, non? A miña nai é madrileña. A miña nai naceu en Madrid. Eu teño familia dela pois que ven de Segovia ou de Cantabria. O meu pai é galego, de Ourense. Eu xa nací en Vigo. Eu comecei, pois a miña lingua materna foi o castelán. Eu comecei co galego pois tarde, na escola, no colexio Martín Codax. É certo que, bueno, pois non falo ben nin o galego, nin o castelán, os tempos compostos son un desastre, o francés, pois o acento, o inglés, nada, o portugués do Brasil, pois o meu sotaque non é o auténtico, pero ao final o importante para min é transmitir o que dicías de Manolo Rivas, non? Transmitir esa galeguidade, ese sentimento a través de calquera lingua incluso. O sea, conseguir que esa esencia chegue pois a través da música. Eu son músico, eu non son experto en linguas, pero bueno, para min chega suficiente para expresarme, para comunicar. Sorprendeume moito, non? Da emigración, aquela en Latinoamérica, os galegos pois de Buenos Aires, os galegos da Habana. Habana era como unha burbulla no tempo, era estar no século XIX, aqueles gaiteiros do século XIX, o centro galego, con aquela xente, aquela creme da creme, verdad? Na época de Rosalía de Castro e Murguía, que estaban enviando cartos dende ali para poder publicar os grandes éxitos de Rosalía, non? Cantares galegos, follas novas. Os galegos da Habana eran xente de moitísimo nivel, de nivel económico, de nivel intelectual increíble. Fixeron aquel palacio, o centro galego da Habana, que increíble, dicía Ray Cooder, cando estábamos con ele, cos Chieftains, grabando na banda, Ray Cooder, el dicía, so we have to be Galicians here. El comprendeu que para que os galegos mandaban na Habana. El entendeu que Fidel Castro era un gallego tamén, un gallego. Entonces, o increíble é iso, que en cada país de Latinoamérica, en Venezuela, pois unha Galicia diferente, non? Respiras máis ese ambiente dos anos 60, Castor Cachafeiro, aqueles anos potentes de Venezuela. Cada país de Latinoamérica engarda seguramente unha visión de Galicia diferente. Comentabas o de Londres e é xa completamente distinto. En Londres moita xente nova, ainda que é certo que hai xente de máis idade, non? Pero sorprendeume, por exemplo, hai uns anos tocamos músicas barrocas, músicas históricas, con The Musicians of the Globe, un grupo de ali de Londres, de músicas antiguas, cantidade de rapaces emigrantes, o sea, de 25 anos, de menos de 30 anos, emocionándose, cantando a Rianxeira, e a muñera chantada, coreando ali, como se for... Repites. ¿No? O sea, impresionante. Y espera, creo que escoitasme ben, verdad? Creo que se me quedou a pantalla conxelada un momentiño. Vale. Moi ben. Xusto comentabas o de Cuba,
Eu quería preguntarche sobre iso, porque un pouquiño sobre a influencia da música galega na música cubana e viceversa, porque eu vin que ti tiveches moita relación cun gaiteiro galego-cubano, non? Era Rodolfo Posada, era, non? O nome. Eh, e un pouco eso, que nos podes contar, non? Desa influencia que hubo na música tradicional galega e viceversa, porque é o que ti comentas. Eu tamén estive en Cuba hai 3 anos e, claro, ver ese centro galego, ver ali as partituras, o himno galego, ir ao cemiterio Colón e ver que hai apartados de cada comarca galega, non? Respírase galeguidade por moitos lados. Totalmente. O de Cuba, imagínate, é fascinante. O sea, cando eu con 18 anos sabía perfectamente que había gaiteiros galegos en Cuba. Tiñamos noticias, estivemos ali, bueno, con 20 anos, por aí. Fomos a tocar o inicio dos anos 90. Entrei en contacto con aquela xente, os que chamaban os últimos gaiteiros da Habana. O caso é que eu tiña un problema, que era demasiado novo. Ninguén me facía caso. O sea, naqueles anos, ser novo era un problema. Non é como agora, que as tecnoloxías, precisamente, as novas tecnoloxías priorizan, ¿no? A xuventude, a mocidade agora mesmo ten o poder, ¿no? No sentido de que son as novas tecnoloxías, escoitamos aos máis novos, non? Porque son os que saben, os que teñen a chave para moitas cousas. Naquela época non. Cando eu comenzaba, o poder era dos maiores. Os meus ídolos eran xente maior, da idade dos meus pais, o Paco de Lucía, os Chieftains, e o caso é que os máis maiores non escoitaban. Bueno, eu tiña ese problema, era demasiado mozo, demasiado pequeno. Pero os Chieftains, Paddy Moloney sí que me escoitou. Cando lle contei a Paddy o tema dos galegos de Cuba, e dixo, imos a Habana inmediatamente. Let's call Ray Cooder, let's organize e fomos a Habana a gravar. Con Pai Segundo, con Cachaito, con Omar Aportuondo, naqueles estudios dos anos 50 de Grem, con cintas analóxicas, ou sea, unha viaxe no tempo, disfrutando daquele ambiente dos gaiteiros da Habana, que eran heredeiros entón, na Habana podías sentir o que os flamencos chaman a música de ida e volta, ¿no? O flamenco explicou sempre moi ben esa ida e volta, ¿no? Pois eses fandangos que chegan pois a Latinoamérica, cambian, voltan pois con máis éxito, a rumba flamenca pois que ven alimentada por Cuba, ¿no? Sí. O sea, os grandes éxitos flamencos seguramente dos anos 80 para cá, pois moitos deles rumbas. Paco de Lucía, pois, entre dos aguas, pois unha rumba, influencia eso, das músicas de Cuba. Irlanda explicou moi ben esa ida e volta con Estados Unidos, verdad? A música country, ou Escocia, con Nova Escocia, co mundo de irlandés e escocés en Estados Unidos. Pero, en cambio, Galicia pois non tiña construído aínda todo ese discurso. En Habana, bien clarísimo que existía esa música de ida e volta. Descubrías aqueles gaiteiros na Habana pois que tocaban repertorios de música de baile, tiñan que adaptarse ás novas modas para que a tradición sobrevivise, ¿no? A regla número 1 era que a gaita continuase. Entón, había que adaptarse aos novos ritmos, ¿no? O mesmo que están facendo agora as tanxugueiras, ¿no? Pois hai 100 anos os gaiteiros da Habana fixeron ese esforzo de ser un pouco camaleóns das modas. Sorprendeume moito porque aí na Habana foi cando atei cabos, de pronto, claro, gaiteiros das Rías Baixas, por exemplo, os gaiteiros de Vigo, como Moxenas, dicían, eu nunca escoitei unha alborada ou unha muiñeira na gaita, na Ría de Vigo. Eu se escoitei música mexicana, música cubana, o bombo con ese tumbado de Cuba, ou seja, que efectivamente existía toda unha música de ida e volta con Latinoamérica, e Latinoamérica está chea de músicas galegas, eu diría incluso galaicas,
porque tamén o norte de Portugal foi Sí. importantísimo hacia Brasil, toda esa Galaecia antiga viaxou, esas gaitas e todo eso viaxou para Latinoamérica. O que pasa é que non está ainda o suficientemente estudado e tampouco está contado. E precisamente sobre o Brasil quería preguntarche eu, tes estudado un poquinho máis a fondo, bueno, aparte é certo que é unha zona onde había moita emigración portuguesa, pero tamén galega, e ademais nós temos comprobado, porque nos sigue moitísima xente do Brasil, moitos son descendentes de galegos e curiosamente moitos son dunha rexión que se chama o Nordeste, donde nos din que hai moitísimo descendente de galego, non? Entón non sei se tes investigado un poquinho máis a respecto das ligazóns que hai aí co Brasil. Brasil é apaixonante. Brasil, prácticamente, morei quase 3 anos no Brasil. Carai. A gente tivo que viajar polo Brasil inteiro. Eu, cando viaxei para Brasil, eu non sabía falar portugués. Eu falaba en galego, non? Pero pouco a pouco fomos adaptando o sotaque ao jeito brasileiro. E você, então, compreende ben que o brasileiro é um português, mas um português mais galaico. Eles abrem bem as vogais, essa Galécia antiga que viajou para lá, para o Brasil. Não é como o português de Portugal, não. O português do 1500, mais antigo, não? É fantástico, é algo maravilhoso. Brasil, fíjate, comecei precisamente por esa región que comentas, o Nordeste. Seguramente a región máis antiga desa galeguización, porque os primeiros portugueses, cando chegaban, incluso na famosa carta de Pero Vaz de Camiña, no? Do 1500, cando chegan a Porto Seguro, os portugueses co barco, falan de que un gaiteiro noso tocou para os indios na praia, os indios danzaban, folgaban e rían. Entón o Brasil nasceu pois coa gaita unha festa, non? Ou seja, ese foi o inicio de Brasil, así como contaba o Pero Vaz de Camiña no 1500. O caso é que Brasil foi recibindo pois todas estas músicas ibéricas, despois chegou esa componente africana tamén, non? Por suposto a componente pois autóctona, non? De ali, pero hai moito mundo galaico, non só no Nordeste, tamén no que eles chaman o sertao. O sertao é a parte... sertao ven de deserto, os desertanos, os que viven no interior. Digamos que os finisterres do Brasil non están na costa, é o interior. A costa é máis africana, os que mandan son os africanos, ¿no? En cambio, vas hacia o interior de Brasil, no interior do Brasil, se você é moi branquiño, din que você é galego. O galego aboiador, eso quere decir un tipo moi branco que vai cos bois e que canta. O galego aboiador era un personaxe que cantaba ali no interior do Brasil e que cantaba unha especie de alalás, ¿no? Os aboios, cantos de bois. Bueno, un país fascinante que conecta con nós. O que pasa é que, bueno, eles non o saben, están seguramente moi centrados neles mesmos, ¿no? Os brasileiros seguramente o que máis les interesa é o seu propio país, tamén Estados Unidos, porque saben que Estados Unidos sempre deulles suceso, ¿no? Éxito, ¿no? Cando a música brasileira foi ao Carnegie Hall, ali na época de Miles Davis, pois de pronto a bossa nova, eles saben que Estados Unidos sempre foi unha porta para a súa música, pero coñecín brasileiros, xente increíble, moi profunda, que colaborou con nós, ademais dun xeito completamente desinteresado, dende trovadores auténticos do Sertao, como Elomar, que acolleronme na súa casa no Sertao, estaban entusiasmados de recibir un galego ali, de facer esa conexión entre as cantigas medievais nosas, esa poesía popular que continuou no Brasil, xente nas universidades que din, dende Caetano Veloso ou Chico Buarque, son os trovadores que continuaron ese sistema medieval, pero en clave urbana e contemporánea. Ou seja, hai tantas e tantas cousas para conectar con Brasil. É increíble. O que pasa é que, claro, Brasil pertenceu ao Imperio Portugués, esa fronteira, pois fixo que non nos coñezamos, non? Prácticamente. Claro. Sí, hai moitísimo donde coñecer, que por certo, eu igual me tozoca, pero creo que era o teu bisavó quen foi para o Brasil, pode ser?
Sí, bueno, eso foi fascinante. Escoitáramos dende nenos que o meu bisavó, que se chamaba José María Núñez, él era director de banda de música da Mezquita. A Mezquita era unha das bandas máis antigas en Ourense. El con 30 anos marchou para o Brasil e sempre dixeron que matárano por ciúmes, por celos, por ciúmes aí no Brasil, Sí. outro músico, pero a mí nunca me cuadrou a historia. O caso é que atopamos a outro José María Núñez, que de pronto pasou a Nunes. Núñez nun disco da Columbia, ou seja, a mesma casa de discos que eu, a Sony, pero hai 100 anos. Ou seja, a gran pregunta era, un galego hai 100 anos, era posible que con 30 anos fose de Galicia a Brasil e se convertise en 2 anos en brasileiro? E facer música brasileira de banda? Sí. Eu sempre estive convencido de que sí, porque os músicos de bandas en Galicia manexaban repertorios internacionais, Sí. música... eran xente que andaba cos vacas, pero sabían ler música, manexaban música que soaba en Viena, que soaba en Alemania, perfectamente posible. O caso é que esa viaxe do meu bisavó foi a excusa para facer un documental maravilloso que titulamos Brasil somos nós. E tamén fixen un disco, Alborada do Brasil, xunto con Carliños Brown, con Adriana Calcañoto, con moitísimos músicos increíbles de Brasil. Foron 3 anos super intensos, aprendín moitísimo. Unha aventura impresionante. E non sei se el a hora de... porque, bueno, claro, tanto teu... Bueno, ti falas o teu bisavó, pero teu avó e teu pai son persoas tamén coñecidas, que se coñece o seu percorrido. Non sei se todos eles influíron ao Carlos Núñez que se fixo gaiteiro, que tipo de influencia tiveron en ti na túa música, non? Porque, teu avó tamén foi coñecido por outras cousas, pero tamén foi coñecido, non? Pois seguramente todos eles foron unha grandísima influencia. O meu bisavó eu non o coñecín. El emigrara a Brasil a inicios do século XX, pero sempre permaneceu na familia esa cousa dos músicos, non? A música foi moi importante. Tamén pola rama da miña nai, A miña avó Esperanza cantaba super ben, a miña nai cantaba folk, dende moi noviña coa guitarra, ou seja, despois o meu avó Albino fora pedagogo, fora salvou a vida gracias a que tiña un veciño que lle soplou que ian a por el, ¿no? na guerra civil. Fora un home moi progresista, moi galeguista, un intelectual da época, ¿no? Tamén marcoume moito, non? Os seus escritos nun galego fermosísimo de Ourense, un humanista, ademais. Eu creo que o meu avó Albino recolleu un pouco toda esa herdanza dos o pai Sarmiento, o pai Feijó. El, cando salvou a vida, escondeuse durante un ano na cova da Moura, ali na Mezquita, os veciños ian a levarlle comida, despois vestiuse de cura e entrou dentro dunha igrexa onde estaba o seu tío. El estivo durante anos vestido de cura, escondido, educouse con eles. Entón, creo que o meu avó recibiu un pouco esa herdanza pois dos afrancesados, seguramente, ¿no? Daqueles curas galegos, pois como Sarmiento, ese galeguismo que viña desa rama, ese era o meu avó Albino. O meu pai, pois, tan romántico que seguiu todo eso e con 18 anos, pois, decidiu marcharse e ir ata a Unión Soviética. Exiliouse, estivo primeiro en Francia, despois na Unión Soviética, e ali, pois, en Moscú, pois estivo con músicos como Khachaturian, el ia todos os días ao Bolshoi, estudiou ciencias políticas ali, e despois, cando voltou, pois estivo no cárcere moitas veces, non? O meu pai estivo no cárcere pois máis de 10 veces. Meteronlle unha sustancia que se chamaba o pentotal. O pentotal era unha sustancia que para dicir a verdade, non? E non ocultar nomes de compañeiros. Ele está moi orgulloso porque nunca dixo nomes, non? Cando hai algunha dificultade de Carlos,
iso non é nada ao lado de o esforzo mental que tens que facer para non soltar nomes dos teus compañeros e te meten pentotal ou electricidade nos testículos. Para min, Sí. pois foron ensinanzas moi profundas, Sí. non? Moi profunda, sí. No, e unha persoa que marcou posteriormente tamén en Vigo, que foi, bueno, el foi concelleiro dos primeiros de concelleiros aquí en Vigo, de tráfico, se non me equivoco, e que, bueno, deixou así a súa pegada tamén, e que ademais coñecino, non me lembro como, pero coñecino fai anos e contaba que ele estivera tamén na prisión donde hoxe é o Museo do Marco, non? E a verdad que unha vida fascinante e unha persoa que deixou pegada e que agora continúas ti tamén deixando pegada. É fascinante, non? Que va deseixando xeración tras xeración pegada en moitísimas persoas na sociedade galega e que, por certo, enganchando con algo que comentan aquí unha persoa, Pedro, que é de San Rafael de Segovia, que di que, abre se o queres contar, que a túa nai, María Jesús, tamén cantaba. Sí, efectivamente. A miña nai recibiu, creo que ese amor da música xa da súa nai, que se chamaba Esperanza. Esperanza, pois, tiña a miña avoa Esperanza, ali en San Rafael, en Segovia. Bueno, ela nacera en Madrid, e de moi xovenciña, ela era moi republicana. Cando ela tiña un namorado que estaba nas barricadas. Entón, ela vestiuse de home con 17 anos. Vestiuse de home para estar co seu namorado nas barricadas, en primeira línea ali. Claro, descubriron, ¿no? Pero bueno, Esperanza cantaba super ben, increíble, e a miña nai pois continúa esa tradición, e a miña boa Esperanza era moi amiga de Agapito Marazuela, que era un dulzainero. Sabes que a dulzaina en Madrid ou en Segovia pois é como a gaita en Galicia, non? Un instrumento que recolle toda esa... E se non me equivoco, relacionado coa rianxeira, non? Hai quen conta que están relacionados coa rianxeira, lín eu por aí. Que eu escoitara xa fai un tempo, de feito temos un artigo na nosa página web, se non me equivoco era el, igual me estuve equivocando, pero que decían que a súa música é na que se inspiraron para compoñer a rianxeira, non? Non sei se é certo ou non, eso nunca se na música de Agapito Marazuela. Sí, eu hecho de pasar, se non me equivoco el, e que comenten polo chat, pero din que a rianxeira, a música, inspirouse nunha das súas cancións, e curiosamente escoitas as cancións e teñen un parecido moi grande. Hecho de pasar polo correo. Mira, a rianxeira é unha xota, un ritmo de 3x4, un ritmo de ternario, unha xota, ese tipo de xotas, ademais, nese modo que chamamos un modo iónico, modo maior, son super comuns prácticamente en toda a Península Ibérica. O sea que sería super normal que existisen variantes, ou eso é algo fascinante, non? Que pois nunha xota galega pois descubres partes pois que tamén existen no País Vasco, ou en Navarra, ou en Cataluña, por exemplo, cousas que tocan co sac de Gemex que dis, pero isto é unha muiñeira, como é posible? O sea, a Península Ibérica ten moitísimas cousas en común, o sea, non me extrañaría nada, seguro. Pois eche de pasar, que a mí me pareceu moi interesante. Bueno, antes de ir avanzando xa, eu quería facer unha volta atrás ao principio dos teus tempos, e sí que me gustaría preguntarche como comezou o teu interese pola música e en concreto pola gaita. Fíxate, eu comecei a tocar a flauta no colexio, na escola con 8 anos. Pensaba que non tería facilidade, incluso ideei unha técnica para facer trampa. Eu dicía aos meus compañeros, non vou aprender a tocar a flauta, demasiado complicado, vou cantar por dentro, canto as notas e xa está. O sea, non funcionaba así, non? Pero foi un momento máxico, porque eso, entre os 8 anos,
9 anos, de pronto, aqueles dedos, aquilo funcionaba, de pronto, un profesor meu do Martín Codax, Fernando, o noso mestre de historia, dixo: Carlos, ti tens que tocar a gaita. Gracias a ter ese mestre que detectou pois esa facilidade, pois din o salto natural. Da frauta pasei a gaita. Comecei a coñecer gaiteiros. Claro, hubo un verán moi importante para min, no que de pronto fun gaiteiro e vivín unha experiencia trascendental para min, que foi tocar na mezquita, nas festas, pola noite. O meu pai acompañábame co tambor. Eu só sabía tocar 2 pezas coa gaita, 2. Unha muiñeira e unha alborada. Pero esa noite estiven tocando esas 2 pezas en bucle durante horas e horas e horas. E os veciños achegábanse: Carliños, non pares, non pares. Estaban en trance, además con certa violencia. Non pares, non pares. Sí. Entón, descubrín que da gaita saía unha enerxía. Ou seja, cando dicía Rafa Quitiá que o gaiteiro tiña algo de chamán, eu aquela noite, con apenas 10 anos, sentín algo así, sentín un poder que brotaba de ali, porque a xente entraba nun estado de trance absoluto, bailando, perdían. E, bueno, despois, claro, cando pasaron a gorra, aquilo foi impresionante. Sí. Unha morea de cartos ali, non o podía creer. Pero ese foi o momento no que sentín que fun gaiteiro. Sentín realmente o que significaba tocar a gaita. Non era unha cuestión de tocar ben ou mal, cantidad de repertorio, Sí. máis ou menos bonito. Era a enerxía e, sobre todo, esa chave para entrar nun mundo absolutamente máxico. O sea, eu creo que cada vez que subo ao escenario, eu veño de facer 50 anos, cada vez que subo ao escenario intento como reconectar con aquelas sensacións, non? Sí. Eu moitas veces teño como que sentir que isto está pasando, o sea, é certo, son capaz de tocar a gaita, son capaz, isto funciona, e voltas a sentir aquelo, ¿no? Din que moitas veces o home, bueno, son teorías que hai por aí, ¿no? Que facendo o amor intenta sempre seguir ideais que viviu en certos momentos, ¿no? Esa certa repetición. Bueno, pois eu, de algún xeito, cando colle a gaita no escenario, trato sempre de revivir aquela mesma sensación. E, bueno, por eso eu sempre digo que eu, antes de home, fun gaiteiro. Importante iso, Antes de ser home, fun gaiteiro, fun flautista. Ou seja, é moi importante, porque uns praceres poden sustituir a outros. Tamén estou preparado para cando, o mellor, pois chega algún día a pitopausia, non? Quero decir, non pasa nada. A música é algo tan maravilloso, é algo tan... esa felicidade que transmite, que por eso comprendo perfectamente cando coñecín a un gaiteiro na Habana. Non era Posada, era outro gaiteiro que se chamaba Clemente Brañas. Tiña 100 anos. Xa non tiña forza para tocar a gaita, pero soprei pola súa gaita que resultou ter dentro un flotador de patito. O poble non tiña nin fol, o fol desaparecera. Entón, unhas monxas, ele estaba con lle fixeron un flotador de patito. Sopleille, eles comezou a tocar a gaita. Ti sabes a felicidade que tiña aquel home con 100 anos. Por eso digo que a música ten un poder increíble. Pois sí, totalmente de acordo. E falando de poderes, eu teñoche que preguntar que poder ten en ti Pontevedra. E pregúntache isto porque eu son de Pontevedra. Pontevedra figura na túa música. Bueno, quería eso un pouco preguntarche eso, Aires de Pontevedra, Alborada de Pontevedra, e bueno, e que significa esta cidade no teu traballo? Fíxate, eu saquei o carné de conducir con 18 anos. O primeiro que fixen foi coller o coche da miña nai e tirar para Pontevedra. Pontevedra era onde vivía Ricardo Portela e onde estaba o Museo de Pontevedra. No Museo de Pontevedra estaban esas músicas de gaita antigas, transcritas por Castro San Pedro, transcritas por Perfecto Fijó. Pontevedra era unha auténtica burbulla do tempo.
musicólogos internacionais teñen analizado danzas de espadas de Pontevedra, muñeiras antigas de Manuel Villanueva de Pollo, en Pontevedra, sistemas eso, que teñense pois, localizados, especialmente nas músicas atlánticas, nas músicas celtas, o que se chama a double tonic, un sistema de ceros e uns, como escribían os antigos bardos, un sistema bipolar de tensión, non tensión, sistemas moi antigos que están nesas pezas de gaita de Pontevedra, ou modos antigos coa gaita, unhas gaitas afinadas nun sistemas anteriores, non eran as gaitas temperadas de hoxe, pois que van máis co sistema do piano. É unha auténtica burbulla do tempo. Pontevedra é unha auténtica xoia. É un exemplo do que os arqueólogos chaman a longue durée, non? Isto de que a tradición non morre, senón que a tradición vai cambiando para sobrevivir. Sempre hai esencias que permanecen. Por eso hai pezas como Aires de Pontevedra que son auténticas xoias. O sea, Aires de Pontevedra, que teño aquí a transcripción, ¿no? que comentábamos, que fixen de Ricardo Portela, cos seus ornamentos, é casi o que eu chamaría pois unha música molecular. O sea, música molecular. Hai pequenas moléculas, pequenas porcións de melodía que os gaiteiros pois trincaban unha daqui, outra dali, ian improvisando, enlazaban. Compoñer, quere decir, poñer xuntas pequenas moléculas que despois fan unha composición, non? É unha cousa que na Idade Media se chamaba centonización. Centonización era un proceso compositivo pois en base a pequenas moléculas. Isto é algo que, por exemplo, pois, Aires de Pontevedra foi unha composición que fixo Ricardo Portela estando en Venezuela en base a melodías anteriores de Pontevedra, de Manuel Villanueva de Pollo, de Xan de Compañó, cousas que estaban aí na súa memoria, el recompuxo, buscou unha orde pois de canción moderna con parte A e parte B. O sistema antigo era unha única parte enlazada con moitas moléculas diferentes, pero que era como un trance continuo, un sistema diferente de vivir a música. E, curiosamente, pois hai pouco veño de facer unha grabación con Baiuca, no que pasei a Baiuca unha elaborada portuguesa moi antiga, na que fixen tamén unha composición molecular en base a xiros diferentes de gaiteiros portugueses que tocaban estas músicas, estas elaboradas pois, polos solsticios e tal. Entón, Baiuca, en base á miña grabación, voltou a coller e fixo outra composición molecular. É fantástico. Isto comentaba Rafa Quintía, que os antropólogos como Levi Strauss chamamos os mitemas. Os mitemas son as unidades mínimas dos mitos, non? Ti construís un mito en base a pequenas unidades moi pequeniñas que podes variar a orde, podes cambiar cousas e cambia o mito, non? Pois a música é o mesmo. Ti faz unha nova composición en base a esas pequenas moléculas. Pontevedra, de verdade que é unha xoia, o sea, e o máis grandioso é que a tradición está viva. Porque, eu puiden aprender desto de Ricardo Portela con 13 anos. Ele aprendeu de Xan de Campañó, e Xan de Campañó aprendeu de Manuel Villanueva, un estilo que pode vir de hai séculos e séculos e séculos. É fascinante. Pois sí, falábase Baiuca, que tivemos no mes de decembro aquí, con quen puidemos conversar tamén, con quen aprendimos moitísimo, é outro deses exemplos que adaptaron a música tradicional a ritmos electrónicos actuais, pero sin perder a súa personalidade, non? Cunha personalidade moi forte e que está triunfando. Tamén está enchendo discotecas non só aquí, sino tamén en Madrid, e que, aproveito que xusto comentan por aquí. Cando vais a ir esa grabación? Pois dentro de 15 días. Dentro de 15 días. Ainda é inédito todo, pero super interesante, porque precisamente ese sentido de trance daquelas alboradas, esa alborada portuguesa que fixe unha selección despois en base a gaiteiros antigos, isto Baiuca, pois fixo a súa cociña molecular e traballando con ese sentido de trance. O sea, Ricardo Portela fixera un sistema de dúas partes, pero Baiuca levou un pouco a esa linguaxe da trance, das músicas electrónicas. A mí é algo que fascíname moito. Comentaba a Baiuca que
dende o segundo disco. Comezamos a traballar con productores de músicas electrónicas, o Afrocelt Sound System, que eles pues, viñan dende Londres, estiveran en Galicia nos anos 90 con nós, cos paisanos, coas os fouciños, todos eses instrumentos da idade do ferro, eles pues fixeran loops, traballaron, no, pues eso, cunha estética de música electrónica daqueles intres, no? Tamén con Héctor Zazú de París. Eu creo que Baiuca pues, está a facer unha labura fantástica, porque efectivamente hai toda unha nova xeración, xente moi xoven, que precisa, ademais de sentir ese beat na música, ¿no? Eles, bueno, como tanxugueiras, ¿no? Están aí nese camiño. E preguntan por aquí o documental Brasil somos nós, onde se pode ver ou adquirir? Imposible. Por unha cuestión, por cuestións legais, saiu en Brasil, en algún festival de cine, aquí pues, puxémolo. Conseguimos subir pequenos extractos, están na nosa canle de YouTube, pero, bueno, o gallá algún día conseguimos un sistema para poder compartilo enteiro. Compartilo. Sería moi interesante. Sí que aproveito tamén para comentarlle a xente que si quere que vaya deixando preguntas e vamos lendo algunha ahora neste tramiño final. E eu quería preguntarche, estamos falando tanto de música, e algo que me pareceu moi interesante sobre ti é que ti dices concertos en covas, en dolmens, en claustros. Como é o son neses espazos? Como é tocar aí? Que particularidades teñen respecto a outros sitios? Fíxate, dicía o meu amigo Jordi Sabal, que é un músico de músicas históricas, toca viola de gamba, músicas medievais, músicas renacentistas, músicas barrocas. Dicía Jordi que cando tocas en lugares con pedras moi antigas, lugares como catedrais, como igrexas, que recibiron tanta música no pasado, que esas pedras, cando tocas na actualidade, devolven unha parte daquelo que escoitaron. Como que as pedras teñen memoria. Fíxate, cando estás en lugares deses, suceden cousas moi interesantes. Primeiro, soen ter unha acústica especial. Por exemplo, cando estás nunha igrexa, nunha catedral, hai esa reverberación, hai esa atmósfera máxica que proporciona a reverberación, que proporciona esas reflexións, ¿verdad?, nas paredes. Eso está buscado a propósito, construído así polos arquitectos daquela época que buscaban ese efecto máxico. Onde atopas esa mesma reverberación e esa sensación de lugar máxico? Nas covas. En lugares, en covas, onde hai pinturas rupestres. Hai especialistas que teñen estudado que neses lugares con pinturas rupestres, pois, curiosamente, nese lugar hai unha reverberación especial, unha sonoridade. Entón, claro, pois hai antropólogos que pensan que son lugares onde pois producíanse ritos, lugares especiales, lugares máxicos. Iso otorga un poder. Ti entras dentro dunha igrexa, entras incluso dentro dun dolmen, son lugares onde sintes cousas, non? Escalofríos, pasan cousas. Incluso, eso, a nivel acústico, simplemente, hai un par de anos tocamos por primeira vez no Parque Arqueolóxico de Campo Lameiro. Súper interesante. A nivel acústico, por exemplo, subir un arpa nun penedo, estar casi 500 persoas escoitando en acústico ese arpa que está nun penedo, escoitándose perfectamente. Despois dimos un concerto enteiro de 2 horas, casi, en acústico, sen micrófonos, con 500 personas, baixo un par de carballos, e ali cos petróglifos. Eses lugares naturais eran os teatros, eran os lugares onde sempre se fixo música, non? Pois con gaita, con zanfona, con lira, con frautas. Entón,
é certo que o lugar acaba incluso dándolle a música un carácter. E a música incluso ten que adaptarse ao lugar. Nós cando comezamos a facer concertos en estadios de fútbol en Francia, cando a música celta era tan grande en Francia, de pronto tivemos que facer a Nuit Celtique en París con 80.000 persoas. Como faz pezas de gaita que funcionen nun estadio de fútbol? Cando tocas moi rápido no estadio de fútbol non entendes nada, é un batiburrillo de notas. Entón, hai que arquitectar unha música para que funcione nese lugar. Comentábanos Brian Eno, o produtor de U2, de Coldplay, que eles inventaran o Stadium Sound, ¿no? Facer un pop para estadios de fútbol, un pop que fose casi como himnos no que moitos milleiros de persoas pudesen cantar, que fose unha sensación casi onírica nun estadio de fútbol. Bueno, nós tivemos que aprender a levar a música de gaita e a música celta ao estadio de fútbol. E cando tocas neses espazos, tamén tens que adaptarte entendes inmediatamente. Isto é algo increíble. Os antigos músicos no barroco, por exemplo, dicían que o bo músico ten que ser capaz de variar o tempo da música dependendo do lugar no que está e da psicoloxía da xente. Non é o mesmo, claro, hoxe na música electrónica o beat vai un tempo fixo, normalmente hai uns esquemas básicos, pero cando é música acústica tes a posibilidade de, como un druida casi, ¿no? de sentir, bueno, notas cando unha peza cae porque non hai masa suficiente, non hai reverberación, entón tes que acelerar un pouco. Ou ao contrario, lugares onde podes permitirte baixar un pouco. Entón, eso a mí sempre fascinoume, non? O lugar influencia a música. Sí. Que interesante, que interesante. Xusto pregunta por aquí Guido, un rapaz de Lugo, si se pode saber de algún lugar da nova xira de lugares máxicos este verán, e a vez preguntan tamén por aquí Gloria para cando directos por Galicia. Gracias, Gloria, por a pregunta. Amigo Guido, que Guido é unha máquina, é un verdadeiro guía turístico de Lugo para o mundo, que está facendo rutas increíbles, amosando a xente que ven de moitos lugares. Querido Guido, en breve imos publicar xa eses lugares máxicos, porque de uns anos para aquí comenzamos a facer concertos na natureza, no verán. Foi un sistema que aprendimos precisamente en Estados Unidos. En Estados Unidos, aprendín que grandes artistas, cun micrófono, nun lugar máxico, nunha adega, ali co viño, ou en plena natureza, aproveitando o pôr do sol, como din os brasileiros, non? Non sei se se cortou. A mí se me quedou a pantalla congelada. Non sei a vos. Carlos, non sei se me escoitas. Que creo que se che cortou. Quedouse congelado, non? A ver, vou ver aquí que me sigue saendo. Un momentiño, non vos vaiades, vamos a ver se arranxa. Si, debo de perder a conexión un momentiño. Vamos a ver. Voulle falar por aquí. Voulle falar por privado. A ver. Se lle vedou de quedar congelado. A ver, agora un momentiño. Tes o micrófono, sáme aquí o micrófono desconectado. Tes o micrófono desconectado. Volve a entrar, a ver. No, eu tampouco. Volve a entrar, se podes,
A ver, voute falar... Quero entender que o vai a reiniciar, non? Eu quixen entender que vai a reiniciar un momento. A ver si... Vamos a ver, porque me sigue saindo el aquí, pero a pantalla en negro. A vos tamén, non? Eu quero entender que dixo que vai a reiniciar, pero igual dixo que marchaba porque non lle iba ben. Aí, espera agora. Dispositivo, vamos a ver. Puido dicir que marchaba, que boas noites, pero nós estamos aquí intuindo que vai a volver. Agora, aí está, espera un momentiño. Agora ben, non? Escoitas ben. Vale, perfecto. Nada, se non perdiches o fío, estábamos falando de lugares para dos próximos concertos. Pois en breve comezaremos a publicar lugares. Eu teño un pouco de respeto este ano Xacobeo, porque creo que comenzarán a chegar cantidade de artistas internacionais que non puideron xirar o ano pasado. Seguramente haberá unha avalancha, ¿no? de artistas internacionais. Pero bueno, son lugares para conceptos pequeniños, eso, na natureza. A verdade é que é un sistema, eso, aprendímoslo en Estados Unidos e creo que para Galicia é perfecto. O sea, xuntar, verdad? Ademais, música con lugares históricos, por exemplo, o ano pasado na Ribeira Sacra, lugares increíbles, pues eso. Ademais, non ten nada que ver o repertorio que faz pois nun castelo ou nunha catedral, a Catedral de Mondoñedo, ou perto do mar ali nun mirador destes ali cara ao Elén, non? Cada sitio diferente. O ano pasado nós xusto, aparte, quedámonos coas ganas, a miña parella e eu, porque ela é de Celanova, e xusto nos coincidía unha viaxe a Portugal, os Azores, cando ti tocabas no claustro, en Celanova. Entón, a ver se este ano hai sorte e podes volver por ali, porque é un lugar impresionante. Ademais, fíxate, é increíble. Hai anos que chegamos a facer até 5 concertos, por exemplo, en Ourense Profundo, en Celanova ou en Oseira, no Mosteiro de Oseira, e ali cos monxes que estaban acompañándonos. E ao final, 5 concertos no Ourense Profundo, o mellor tes máis público que en 2 ou 3 Mar de Vigo. Auditorio inmenso. Que te parece? O sea, moitas veces o interior de Galicia pode acoller públicos incluso, bueno, xente que busca cousas diferentes, non? Experiencias, unha auténtica aventura, non sei. Sí, completamente de acordo. Mentre nos deixan algunha preguntilla máis, eu quería preguntarche doutro documental que fixeches ti, e é sobre o trap, que é unha música de moda que está de moda entre moitísima xente, na que na música galega temos artistas moi bons como Boyanca Costova, entre outros moitos. E ti, se non me equivoco, falas aí sobre o trap e a súa relación coas músicas antigas, non? Coa muiñeira, coas cantigas. Contanos un pouquiño sobre isto. Fíxate, hai algúns anos saquei un libro sobre a música celta e todo este fenómeno que íamos analizando, ¿no? Diferentes conexións, pues evidentemente o rock e o pop foron heredeiros, ¿no? das músicas celtas tamén, de músicas de gaita, de sistemas antigos que coláronse até o día de hoxe, ¿no? Especialmente o rock, pop, outros xéneros. E no caso do trap, por exemplo, o trap ten un beat máis lento que pois outros ritmos, pois como poden ser pois o reggaetón
ou o rock convencional ou o pop. O trap é un ritmo que nos anos 90, por exemplo, diría, no, isto é un ritmo camellístico, de andar a camello, ¿no? Muy lento, precisamente por ese efecto aí, ¿no? De estar baixo efectos aí. Bueno, pois, como vai tan lento o trap permite que en certas partes do rapeado produce o que se chama o triple flow, ¿no? En vez de é un ritmo de muiñeira, é o que se chamaba dentro do barroco o endecasílabo de gaita gallega, se chamaba en toda España, máis. O sea, é un sistema, bueno, de métrico que coincide coa muiñeira, además, curiosamente, coa muiñeira nova. Bueno, o caso é que para traballar un regalo que foi un poema de Uxío Noboneira, o poeta Uxío Noboneira, que coñecín hai 25 anos, regaloume un poema que era moi complicado de musicalizar, porque era moi irregular, cada parte era diferente. Entón, claro, para musicalizar isto, pois movino con xente da música tradicional que dicía, complicadísimo, Carlos. Non é imposible, pero boa sorte nesa experiencia. Onde atopamos a clave para musicalizar ese poema tan complicado? Na xente do trap, que está super habituada a esa poesía acentual, ¿no? Que non ten que ser sempre todo igual, senón que ti varías a melodía, varías o ritmo para que cuadre, e eso é algo que está na tradición dos berindeiros do Courel até a xente que fai trap, que están super habituados a improvisar en base a eses ritmos muñeirosos. Entón, bueno, pues fixemos esa muñeira de Noboneira con xóvenes, con xente, con colaboradores de Z Tangana, que son de Vigo, curiosamente, con Dani Ble, Roy Rolo, con Yagost, 3 rapaces de Vigo, eso, colaboradores de Z Tangana. Z Tangana, el ten incluso algunha peza muñeirosa, Guilla Asesino, é unha muñeira, pero vamos, clavada. Hai moitas cousas no trap que están nese ritmo de muñeroso. Entón, pois, recentemente fixemos eso, un documental, falei cos Boyanca Costova, eles utilizaron a muñeira de Cabana, pois tamén nese proceso, como dicíamos, ¿no? a música molecular, pois eles colleran de Pepe Ferreiros de Milladoiro pequenos trozos da muñeira de Cabana e con eso construíron despois por riba a ritmo de muñeira, utilizando, eles dicían, é que isto do trap, de pronto, as estrelas fixeron que a muñeira volte a estar de novo en boga, ¿no? Tamén entrevistamos a Tanxugueiras, coas que gravamos no último disco que fixemos, e as Tanxus, por exemplo, a canción Terra, a de Eurovisión, é unha muñeira. Ou seja, ese ritmo muñeiroso entra a día de hoxe nas músicas urbanas, pero vamos, perfectamente. Cousa que antes, na época do rock ou do pop, non era tan fácil colar unha muñeira. Claro, claro. E preguntan por aquí onde se pode ver. Onde se pode ver todo isto, todo este traballo, este documental? Vale, eu creo que en breve estará publicado, porque isto foron unhas axudas da Xunta que facían para temas lingüísticos e tal, e eu creo que eles teñen os seus mecanismos para publicar todos estes documentais. Fixeronse moitos de moitas cousas, pero hai pouco fixemos unha charla sobre isto cos Boyanca Costova e tal, e a verdade é que é alucinante, o sea, verdadeiramente alucinante, porque eso, ves xente da universidade, lingüistas, xente que está aí estudiando todo isto formalmente, incluso dende a musicoloxía, e despois xente que na práctica, pois eso, fan trap ou fan aquí en Galicia, e todo de pronto conflúe, o sea, somos un equipo fantástico. Sí, completamente. Entrando xa nas últimas preguntas, que hai unha que me mandan por aquí, e é
que como ves ti a situación da gaita e dos gaiteiros na actualidade respecto sobre todo aos teus inicios? Como ves na actualidade? Fíxate, cando eu comenzaba, a gaita tiñas esa parte de disciplina, lembro algún mestre que pegaba nas mans. Eu lembro xente sangrando porque pegara o profesor na man tan forte, o sea, era un xeito de tocar incluso pois para digitar con forza, conseguir que as mans tivesen forza, que a digitación fose dese xeito. Existía unha disciplina, unha concentración. Despois, cando eu comecei, pois, pouco a pouco, na miña xeración, a min gostábame a gaita recuperar un son potente que perderase, ¿no? Os gaiteros de Soutelo sopraban moito, tiñan potencia. Aquelas gaitas antigas de Perfeito Fijó, as gaitas antigas galegas tiñan calibres grandes, eran casi como as escocesas. Un son super poderoso, aquela guitarra eléctrica, ¿no? Do Middle Age, aquelas gaitas. Entón, eu quixen levar a gaita hacia ese territorio de potencia, E agora seguramente hai, pois, os máis novos seguramente van, pois, por outros camiños, unha gaita na que hai que soprar menos, intentando, pois, conquistar, pois, a segunda octava, intentando conquistar, pois, bueno, outro tipo de recursos, pero, en xeral, agora mesmo hai gaiteiros maravillosos. A min gostaríame que as bandas de gaitas seguisen traballando con forza. O sea, dame moita pena que nos 90 pois hubo aí un boom incluso de bandas de gaitas. Todo eso foi un pouco demonizado, ¿no? Porque Fraga invitara aos 1000 gaiteiros ali na praza do Obradoiro, e creo que a gaita pois incluso politizouse moito. Había un momento no que os gaiteiros que levaban os tres roncos eran os gaiteiros do PP. Os do PSOE, pois o mellor era outro tipo de estética. Os do BNG levaban pois un traxe tradicional, o sea, uns códigos, unha cousa increíble, o sea, unha especie de casi de caza de bruxas entre os gaiteiros. Creo que isto non foi nada positivo. Sobre todo porque a gaita ten múltiples formas de expresión. Nos calquera gaiteiro do mundo que toque a gaita galega sempre benvido aos nosos concertos. Os de Barcelona, pois o mellor teñen, pois tocan con un ronco para arriba, e xa está. E os asturianos, pois agora lles gusta poñer dous. Bueno, pois que veñan para cá, o sea, estamos todos no mesmo equipo. Son expresións diferentes do noso instrumento. Eu creo que a gaita, iso sí, é un instrumento, ese lado samurai que dicíamos, ¿no? É como tocar as tabras indias, ou tocar a guitarra flamenca. Son estándares tan grandes de virtuosismo, moita competitividade. O sea, un guitarrista flamenco ten aí a Paco de Lucía sempre, non? Entón, hai que estudar. É moi complicado, bueno, a non ser que xa pois unha Rosalía que chega e di nada de meter un acorde por cada nota. Non. Un acorde ou dous acordes en toda a canción. Ala, a tomar... ¿no? Unha nova reinvención do xénero. Pero a gaita o fascinante é que ademais é unha lingua internacional, o sea, temos un instrumento cunhas posibilidades ademais de chegar a países, a lugares que non entenden as outras linguas, pero a gaita é certo que chega ao corazón de, bueno, xente que emocionase, ¿no? Coa gaita en Latinoamérica, en Xapón, en Alemania, en todas partes. Completamente. Vouche ler unha pregunta que din aquí que cales son os teus instrumentos favoritos, non para tocar, senón para escoitar nalgúna canción. A gaita, a zanfona, a guitarra... Que gran pregunta. Eu creo que cada instrumento ten algo diferente. Cada instrumento ten algo diferente. A min sempre gustoume moitísimo axudar a xente a atopar o seu instrumento ou a atopar a súa vocación. Eu penso que cada persoa sempre ten unha vocación. O mellor para facer música ou para estar perto da música,
ou para... Todos temos algunha vocación para algo. É algo que a min sempre encantame, non? E seguramente, pois, o músico será máis feliz se atopa o seu instrumento. É certo que o instrumento pasa a ser parte do teu corpo, non? Pasas tantas horas durante a túa vida que chega a ser unha extremidade máis túa, non? O coñeces como se fose un pé ou unha man. É super importante dar no punto, non? Namorarte do teu instrumento. E eu tive moita sorte de... Sempre digo, non? A flauta é o meu amor platónico. E a gaita, pois, é o amor máis aristotélico, non? É máis sexual. É como a guitarra eléctrica. A gaita é potentísima, son sensacións moi fortes, e a flauta, pois, ten esa parte... Bueno, eu, con esas dúas cores, teño a paleta coberta. Son feliz. Coberta. E que significa para ti Castrelos? Un sitio Castrelos. aí emblemático de Vigo, do que ti tocaches tantas veces. Que significa para ti? Porque é un... Castrelos, fíxate, toquei en Castrelos por primeira vez con 13 anos. Eu vira aqueles concertos de Milladoiro, en Castrelos, de moi neno, os Chieftains, coñecinos ali. Era como, eso, un parque de druidas na natureza, con aqueles carballos, cunha sonoridade fantástica, porque ademais Castrelos aproveita, verdade, esa caída natural desa montaña. Eu creo que é un auditorio perfecto na natureza. Non coñecín ningún auditorio na natureza como Castrelos. É increíble. E, ademais, moitas veces pregúntome como serían os concertos en Castrelos nos anos 50, sen amplificación. En Castrelos nos chegamos a ter 30.000 persoas no público. Claro, un concerto en Castrelos hoxe tes que levar unha produción enorme. Castrelos é unha produción moi cara, non? Sí. Pero nos anos 50 tocaban en acústico, co público absolutamente en silencio, ¿no? O sea, casi como estes teatros romanos, ¿no? É algo fantástico. Para min Castrelos foi super especial. Todos comezou en Castrelos. Eu namoreime da gaita, esa enerxía en Castrelos. A verdade é que boto moito en falla Castrelos. A última vez que toquei en Castrelos foi hai 18 anos. Carai, hai 18 anos que levamos os Chieftains e fixemos ese gran concerto con amigos en Castrelos. Dende entón, non voltamos a Castrelos e non sei moi ben por qué. Non sei que fixemos mal. Pois o comentaba antes por aquí polo chat de que increíble sería verte en Castrelos. O sea, eu creo que hai unha demanda, ademais, de verte concretamente nese sitio, non? Eu non sei se hai algo máxico nel, pero a xente, polo que estiven vendo, liga moito estes concertos a Castrelos. Supoño que deixaría mella ese concerto cos Chieftains, non? Sen dúbida, sen dúbida. Castrelos, eu creo que é o meu escenario máis especial. Claro, vivín con 13 anos o que era estar diante dun público tan grande, coa gaita, con aqueles instrumentos... Eso, vin tocar a Ricardo Portela ali, presentaronme os Chieftains ali, o último concerto, eso, hai 18 anos que afortunadamente gravámoslo en directo, en disco, en DVD daquela época. A verdade é que encantaríame voltar. Insisto, non sei que fixemos mal para que nos teñan castigados deste xeito. Temos que preguntarlle ao alcalde de Vigo. Señor alcalde de Vigo, por que non podemos voltar a Castrelos? Unha pena. Eu estaría encantado. Dino por aquí, ademais, din por aquí que señor Abel, por favor, que te leven de volta a Castrelos, e eu tamén o digo, se nos están escoitando, eu creo que xustiza ademais coa cidade de Vigo, non? O que sí que me sorprendeu o que diste, que con 13 anos. Estiveches con 13 anos, madre mía. Claro, por suposto. O meu pai, naquela época, el cando estivera exiliado en París, coñecera a Alain Stivell. Alain Stivell, nos anos 70, pois pegara un boom tremendo da música celta en Francia, despois no mundo inteiro. E fixeron un concerto para os exiliados de toda España, 6 heures pour l'Espagne, 6 horas por todos aqueles exiliados. Ali pois estaba Paco Ibáñez, estaba
xente de todos os estilos, e estaba alá neste nivel. O meu pai aprendeu todo ese mundo celta ali, exiliado en París. Entón, cando estaba no Concello de Vigo, nos anos 80, recuperaron o que fora o primeiro festival celta coñecido do mundo, que foi o Festival Celta de Vigo, que se comenzou no ano 1964. O primeiro festival celta foi en Vigo no 1964. Aí estaba Álvaro Cunqueiro, estaba toda esta xente, e no 65 en Bos Aires. Festival Celta en Bos Aires, xusto despois. E despois o Festival de Lorient no 71. Se comenzou como Festival de Cornamusas noutra cidade. Ou seja, en Vigo hubo un Festival Celta xa nos anos 60. E fora, bueno, para min Castrelos, pois é todo ese imaginario, non? Eu creo que de algún xeito, cando levo esta música polo mundo, pois intento revivir esa maxia, ese estilo máis intercéltico que mamei en Vigo. Sí. Pois, nada, antes de entrar xa na última pregunta, que é o cuestionario final que lle facemos a todo o mundo, eu quero lerche a última pregunta que me enviaron por WhatsApp, e é que vínculos encontras ti entre a música galega, a cultura galega e todo o que representa a Bretaña? Bretaña é como unha Galicia norte que está aí en Francia. O sea, Galicia tocoulle estar dentro de España, está na Península Ibérica. Bretaña, pois, tocoulle estar dentro de Francia. Entón, claro, o sistema francés é un sistema diferente ao sistema español. En España existen as autonomías, cada autonomía manexa uns orzamentos para a cultura, para as súas cuestións, pero isto en Francia non é así. Francia é supercentralista. Entón, Bretaña desenrolou todo ese desexo en base á iniciativa privada. Entón, os festivais, por exemplo, en Bretaña, son supermodernos. O sea, o Festival de Lorient, bueno, igual que o Festival de Glasgow, ¿no? Son festivais que realmente actualizáronse, permiten, por exemplo, que haxa todo tipo de escenarios, non? Escenario ao aire libre, no que podes tomar unha birra, unha cerveza, bailas, escenario para estar sentados, grupos noveis, grupos estrelas, hai de todo, máis música tradicional con música clásica, máis con rock, máis con electrónica, todas esas posibilidades, e ademais moi ben organizado todo, non? Eu creo que é unha pequena diferencia con Galicia, onde os festivais quedaron aí un pouco anquilosados. Eu creo que sería importante que os nosos festivais, Ortigueira tamén, que é unha marca importantísima, e sobre todo que os nosos festivais lle dean en xeral, de calquera tipo de música, lle dean pois unha oportunidade ás nosas músicas. O sea, que as músicas nosas non se xan invitadas de outros nos nosos festivais, senón que a xente de fora, cando ven os festivais en Galicia, que deixen unha aportación, que deixen unha pedra interactuando coas nosas músicas, cos nosos artistas. Creo que sería super importante. Bretaña, isto xa o detectar a Castelao, cando estivera ali nos anos 30, era unha Galicia moi moderna. Bretaña saía a cabeza en arte contemporáneo, facían cousas moi modernas en base á tradición. Castelao estaba absolutamente enamorado de Bretaña. Depois tamén Cunqueiro, claro, pois nós tamén. O sea, Bretaña para min foi importantísima. Eu viví en Bretaña durante anos tamén, como decimos, ¿no? De Fisterra a Fisterra. Unha Fisterra é Galicia e a outra Fisterra é Bretaña. Bretaña ten un pouco ese fantasma, igual que Irlanda, de que nós somos máis felices. Mesmo na tradición en Bretaña, como en Irlanda, as lendas, o sur é máis quente, o sol, a paixón, e teñen esa fantasma de que nós somos máis felices, facemos a nosa música máis leda, cunha enerxía pois que eles o mellor non teñen. Claro, isto enseguida pois tamén o relacionan co clima. Entón,
caramba, o sea, Galicia ten unha posibilidades fantásticas, non? Que o gallá aproveitemos todo eso. Di Manuel Gago, non? O noso blogueiro máis antigo de Galicia. Manuel Gago di que pasa? Que somos novos ricos para non utilizar todos eses potenciais, non? Que nos ofrece Bretaña. Eu creo que das grandes fans de Galicia. O sea, claro, eles teñen unha Galicia idealizada, eles non coñecen Galicia realmente, pero imaginan cousas. Teñen incluso lendas, pues como a de Pontús e Siduán, ese príncipe de Galicia que chega a Bretaña, enamórase da princesa Siduán. Existe bueno, a gaita de Bretaña antigamente pues foi unha gaita como a gaita galega, o sea, hubo unha gaita atlántica, o mesmo instrumento, esa linguaxe común a través das músicas. Son os nosos aliados naturais, é o Atlántico, é a nosa casa común. Totalmente de acordo. Nomeas outra persoa moi interesante que eu recomendo que a xente siga, que é a Manuel Gago, que tamén tivemos aquí o ano pasado, con quen tivemos unha conversa de 2 horas fascinante con el, aprendimos moitísimo, e eu, xa antes de rematar, tamén aproveitar para facer un alegato un pouco do que estamos falando hoxe, e é que este boom que se está vivindo agora que non quede só nun pequeniño boom, que sea permanente no tempo, que ademais ti precisamente demostraches que a música galega non ten límites, pode chegar alá donde queira, que lle den oportunidade, non, a nosa música de ser os cabezas e cartel, de ter presenza e sobre todo dun tema que a min sempre nos trasladan moitos grupos galegos, e é que non sexan os grupos galegos os restos, non, como din as faragullas, o cartel principal, os cartos sempre para os grandes grupos e fora, e logo pois vamos a poñer aí para encher o cartel os pequenos grupos aquí, non? Eu creo que ti precisamente demostras que a nosa música non ten límites, non? Que me vas dicir? Cando sacamos a Irmandade das Estrelas, todo aquel boom, verdad? No ano 96, despois chegou o Xacobeo, no 99. Bueno, pois eu decidín non participar no Xacobeo, porque estimei que estaban a darnos eso, os restos de que o diñeiro ia para as grandes estrelas e que a música galega, pois, era facer que se facía, non? Pillei un cabreo tremendo, dixe, pois non imos participar no Xacobeo. E non estivemos naquele Xacobeo, igual que tampouco estivemos no 93, estábamos comenzando, non? Pero estimamos que ou nos poñían o nivel que pensábamos que era xusto, ou ese era o noso xeito de reivindicar. Eso facía o Ricardo Portela. Ricardo Portela, como vía o chegar a un concerto, si el vía que o nome da orquesta estaba máis grande que o do gaiteiro, non tocaba. Entón, bueno, isto foi un camiño duro, non? Duro para... Sí. Pero bueno, creo que nestes intres o máis importante é ir todos da man, de verdade, todos da man. Hai que apoiar a Tanxugueiras, hai que apoiar a Baiuca, hai que apoiar a todos os novos creadores, eso, facer equipo e atopar esos sistemas que continúen, que isto, por favor, non sexa unha moda dun ano, que isto sente sistema para o futuro. E seguir apoiando a Carlos Núñez, por suposto. Eu creo que para os clásicos que estades aí de toda a vida, seguir manténdovos aí arriba, non? Mira, Borja, o meu soño, fíxate, eu cando comenzaba, eu sempre quería aprender e tocar cos maiores. Eu seguía a Paco de Lucía, chamaba a Paco de Lucía cando podía, ele estaba en México, os Chieftains, Milladoiro, xente maior que a min. Eu aprendía dos maiores. E agora, que eu teño 50 anos, o meu soño é tocar cos máis novos e aprender deles. Porque están a aportar, bueno, pues, perspectivas moi diferentes. Ademais, eu creo que ese é parte do segredo da música tradicional. Eu creo que a música tradicional é a música que funciona mellor a nivel intergeneracional. Pois esa, un gaiteiro con 13 anos está habituado a falar con un gaiteiro de 90 anos, de 80, e os gaiteiros de 100 anos de Cuba, non? Esa transmisión é potentísimo, iso é algo máxico.
E creo que este pode ser un momento super interesante, porque hai moito talento en Galicia, hai moita xente nova que está con ideas aí fervendo. Eu creo que seguramente estes vindeiros anos serán dos máis interesantes Sí, deste completamente, século. Eu completamente. teño unha corazonada grande. Sí, eu tamén, e espero que se lles dé espazo, porque eu xusto lembraba o ano pasado que collimos nos un rebote moi grande, porque nun festival que houbera en Compostela relacionado co Camiño de Santiago, claro, a música galega eran dous ou tres, eran nin o 10%, e nós falábamos a nos xente de Valladolid, de Madrid, de Barcelona, de Portugal, que decía, pero isto como pode ser así? Si nós queremos ir a eses festivais precisamente a coñecer Galicia, que se mostre Galicia ao mundo, non? Porque hai certos grupos que os podemos ver en calquer outro festival, pero eses tipo de festivais o que teñen é que dan a oportunidade de mostrar a moita xente o que vos tedes aí e que queremos coñecer fora. Fíxate, comentaba Ariel Roth que vende facer ese programa pues por toda España, ¿no? Como se chama o programa de Ariel Roth? Un país para escucharlo, ¿no? Sí. Sí. Que estivera, bueno, pues con todo tipo de músicos e tal, pero Sí. especialmente con músicos de rock e de pop. Un 10% músicos tradicionais. 10% aproximadamente. E comentara que para ele o máis interesante de todo o que atopou por toda España foron os músicos, a xente que facía música tradicional, non? Que aí el notaba algo super interesante e tal. Entón pensas, como é posible que só en televisión española só un 10%, non? O sea, hai moito prexuicio. Eu penso, por exemplo, que as nosas amigas as tanxugueiras, que seguramente non é somente unha cuestión do idioma, é posible que se fosen astur-leonesas ou mozas de Castela cos pandeiretas, sería seguramente algo moi semellante. Eu creo que hai temor, hai medo, Sí. hai complexo hacia a tradición. Eu creo que, ademais, a xente máis nova xa non ten eses complexos. Ahora mesmo hai cantidad de xente nova facendo maravillas inspirándose da tradición. Creo que hai que evolucionar. Bueno, estou totalmente de acordo contigo, non? Eu tamén que comentas. Entón, bueno, xa vamos a entrar no cuestionario final, que son unhas preguntas que lle facemos a todas as persoas convidadas, son sempre as mismas, e son preguntas e respostas rápidas, non? A primeira é que nos recomendes un libro. Pois fíxate, eu diría que calqueira dos libros da Central Folque. A Central Folque, aquí en Galicia, son máquinas. O sea, sí. Almuíña e o seu equipo son increíbles. Eu son fan dos traballos da Central Folque. Intento telos todos, calquera deses libros. De verdade, super aconsellable. Sí. Moi bons. Eu teño un sobre as concertinas e a música concertina en Olelas. Impresionante. Maravilloso. Impresionante, sí. Unha película ou un documental, o que ti queiras. Fíxate, hai un documental, non me lembro agora do nome, teño que buscar o nome, podo enviálo. Un documental dos anos 70, grabado no norte de Portugal. Increíble. É un documental no que aparecen esas tradicións profundas de tras os montes, gaiteiros tocando na noite do solsticio non me lembro do nome, pero ese documental dos anos 70, das cousas máis interesantes e máis impresionantes que teño visto. Un lugar para visitar. Eu son super apegado ao mar. Entón, calquera deses santuarios a borde de mar, non? O sea, seguramente esas pedras nas que Martín Kodax dicía que estaba a moza falándolle ao mar, vivindo esa especie de soño erótico nas cantigas de Martín Kodax, esas pedras aí no porto de Vigo, cunha igrexa moi perto, pois que seguramente igual que
na Lanzada, onde está aquela igrexa, naquele promontorio, verdad? Na Lanzada, ou igual que pues a Pedra de Valar, verdad? Ou, por exemplo, pues a San Andrés de Teixido, eses santuarios ao borde do mar, que son santuarios, evidentemente, precristiáns, cristianizados, non? Son lugares que xa eran embarcadeiros, non? Cara ao alén. Son lugares máxicos, sí. é increíble. Eu lembro dende pequeno levar unha flauta ou levar unha gaita e tocar neses lugares e sentir cousas. Esos son eses lugares favoritos para mí. E a seguinte pregunta, penúltima, é un creador ou creadora de contido en galego. Isto pode ser tanto unha escritora, escritor, alguén que canta, alguén que, bueno, eso, que escribe, o que sexa. Pois mira, falamos antes de Manuel Gago. Canto contido interesantísimo, ademais iso, o blogueiro máis antigo de Galicia, sí. Manuel Gago, pois guapa. Perfecto. E por último xa, que para ti, que significa para ti o orgullo galego, ter orgullo galego? Pois fíxate, eu creo que o orgullo galego é continuar a tradición. Continuar a tradición, ademais, bebendo das cousas do mundo. Porque creo que a verdadeira Galicia, para min, non é a Galicia que a veces pensamos que é aquí encaixada polas fronteiras que aparecen no mapa. Non. Galicia ten ramificacións cara ao mundo a través da emigración, a través do Camiño de Santiago, a través das músicas celtas. O Atlántico é un punto de comunicación xa dende a prehistoria. Entón, para min, ese orgullo galego é precisamente esa reinvención continua, facer cousas co que é moderno no teu momento. Eso é o segredo de que Galicia e a nosa esencia estea viva. E que o resto do mundo, pouco a pouco, ves que vaise convertindo, pois eso, en verdadeiros centros comerciais. Europa é un centro comercial, xa. Estados Unidos... En cambio, Galicia segue a ter, verdad, cousas maravillosas e, bueno, pois, o gallá continuemos, bueno, chegarán os novos tempos, no? Ese Max-Mix que Galicia, ese Tex-Mex, bueno, o gallá isto non pare e esa transmisión intergeneracional continúe. Eso para mí é orgullo galego. Completamente de acordo, e co que comentabas ti antes tamén liga co que falábamos antes, non? De Cuba, onde naceu a bandeira galega, o himno galego, que non se pode entender Galicia sin Buenos Aires, sin Londres, sin Suiza, non? O sea, ao final, Galicia construíse en todo o mundo, Fíxate, unha das miñas teimas é por que Galicia non foi capaz de construir o que sí construíron os irlandeses. Os Irish Americans en Estados Unidos conseguiron facer do irlandés un mercado internacional e Estados Unidos pois é seguramente o gran mercado de Irlanda. Os Irish Americans, pois eso, son xa descendentes dos irlandeses, o mellor eran os seus avós, os seus bisavós, pero eso continuou vivo en Estados Unidos, fixo marca. Eles aprenderon a levar eso ao market internacional e hoxe Irlanda saben vender como ninguén no mundo as cousas que nós temos, ademais. As mesmas lendas. Ali chove aínda máis que aquí. Hai un tempo de cans. Pero que eles saben sacarlle toda esa sustancia. Venden esa maxia. En cambio, Galicia, pois o mellor andamos aí concho que estamos competindo co Mediterráneo, estamos... Cecais Galicia, pois, se o noso mundo, a nosa emigración, eu vexo clarísimo, na época de Rosalía de Castro, de Murguía, ou incluso en épocas anteriores, América foi unha enerxía tamén de renovación fortísima. Por que non conseguimos facer desa emigración pois, un mercado para Galicia, non? Os irlandeses, tamén é certo que ocorre unha cousa. En Irlanda
a música está moi forte. A lingua non está forte. En Gales é o contrario. En Gales a música prácticamente perdeuse. En cambio, a lingua sí está moi forte en Gales. Entón, bueno, Irlanda entendeu que hai que utilizar o inglés como mecanismo para chegar a Estados Unidos, pero conseguen facer chegar as súas esencias, a súa música, as súas lendas. Irlanda conseguiu, pois eso que facía Manolo Rivas, verdad? Desde El País, ¿no? Bueno, pois comunicar todo iso. Que a lingua non sexa, que non sexa un problema, que non sexa unha traba. E se tes que traducir Black Shadow de Rosalía de Castro en inglés, pois Black Shadow, e que os americanos perciban Galicia e canto máis lonxe chegue, bueno, utilizar todas as armas. Eso Irlanda fixo super ben. E, cecais, pois, temos unha asignatura pendiente con Latinoamérica. Eu creo que Galicia, ademais, podería axudar a Latinoamérica a conectarse con ese Big Brother que teñen arriba, que son Estados Unidos. Sí. Os latinoamericanos non saben moi ben como conectarse con Estados Unidos e viceversa. E esa chave, Galicia sería perfecta, porque Galicia conecta co mundo latino e co mundo anglo a través do Atlántico. Un galego sí que entende, verdade? Esas confluencias entre o mundo celta. Nós sabemos o que é o Mediterráneo. Aquí cal é o símbolo de Vigo? Oliveira, verdad? Sí. O Mediterráneo chega ata as Rías Baixas. Somos Atlántico ao mesmo tempo. Bueno, pois hai todo unha cousa aí para construir que Galicia debería facelo. Galicia debería liderar todo ese... chegar a facer un mercado en Latinoamérica. Eu teño esa teima, o gallá, algún día. Totalmente de acordo. Ademais é curioso porque justamente foi a migración que nos peores anos mantivo ali a produción cultural, a produción lingüística e todo iso, non? E, sin embargo, agora sí que é certo que parece que está pouco a pouco esmorecendo e quedando moitísimo patrimonio noso, como pasa en Argentina, en terra de ninguén e cun perigo en riba bastante importante, non? Pero bueno, temos aí, sin dúbida, un reto por diante. Eu creo que é moi importante ter certo romanticismo, o sea, o sistema insisto, de Galicia está baixo un sistema de autonomía, coa xunta, coas axudas, tal, isto de que todo galego ten que ser igual a subvención, pois encaixona un pouco tamén. É algo que, por exemplo, Paz Andrade, ¿no? El tiña esa idea tamén de facer, de ter un empresariado galego expansivo, non? Que a empresa galega fose da man coa cultura. Conseguir eso, ter a Latinoamérica pues como cómplices, non? O sea, todos os españois son galegos en Latinoamérica. O sea, sí. Serrat en Argentina é un galego. É galego, sí. Un gallego. Serrat en Argentina é gallego. Que te parece? O sea, sí. Está todo por facerse. Temos que traballar moito e é unha misión de cara ao futuro maravillosa. Hai moito onde medrar. Moitísimo, sen dúbida. Nada máis, Carlos. Levamos algo máis de 2 horas. Moitísimas grazas por estar aquí. Siga habendo moitísima xente conectada. Eu a verdade que aprendín moitísimo e agradecer porque eu estaba pensando agora, nalgún momento tiñes que facerte creador de contido en internet porque tes unha capacidade comunicativa brutal, brutal. Pero nos, a verdade é que estamos super pez en digital. Eu que veño do mundo discográfico, estamos super pez. Pero bueno, pouco a pouco iremos aí aprendendo de vos, E non sei ti, moitísimas grazas, nada, deixámoste xa marchar, nada, novamente grazas e seguimos en contacto, vale? Moitas grazas, parabéns porque estades a facer estades a facelo super ben. Eu sei que sigue moitísima xente a vosa canle. Bueno, pois, iso, somos un equipo, ánimo. Veña, graciñas. Bicos aperta a todas e a todos, Boas noites. Igualmente, chao.